A campaña da volandeira xa está en marcha. Onte foi unha xornada ilusionante, foi o primer día, as capturas foron boas, os precios tamén acompañaron. Así resume o patrón maior de Cambados o arranque desta campaña. Na primeira xornada as capturas foron boas, cunha descarga de case 6.000 kilos. Tiñamos a esperanza, non, de que os muestreos que se habían realizado as semanas anteriores nos indicaban que podía ser un ano de que houbera máis capturas que o que foi a campaña 24 e 23, ao final pois se demostrou que así foi. Onte casi alcanzamos os 6.000 kilos, cando o ano anterior creo que habíamos chegado sobre os 4.400 ou así máis ou menos rondaron as capturas do ano anterior. Os prezos tamén son bons, manténdose en sintonía cos do ano pasado, acadando no inicio da campaña os 11,90 euros. Os precios onte empezaron a 11,90, hubo varias paradas que nese precio, en 11,90 hubo varias paradas, despois baixou a 10 e despois xa estuvo baixando pouquiño a pouco hasta chegar a última de todo, que foi a 3,50, que foi a última parada para a fábrica, pero hubo moita cantidade de volandeira que se vendeu en precios de 6, 7, 8 euros, contentos nese aspecto. Na confraría falan dunha volandeira de calidade e bo tamaño. En varias zonas o tamaño era como o ano anterior, unha volandeira que ronda os 55 milímetros, pero en que incluso que había algunha zona que se había muestreado que incluso era de maior tamaño co ano anterior. Entonces, bueno, pues en ese aspecto tamén contentos porque, bueno, o produto tamén respondeu en tamaño e en calidad, vamos. A campaña do bou de vara prolongarase ata o mes de marzo con especial intensidade no Nadal. A partir da semana que ven compatibilizarase coa campaña do centolo e despois a da vieira. Nesta última especie as expectativas non son tan boas, con escaseza de recurso nas zonas de traballo.